Incendio con sorpresa nunha vivenda de Cambados. Unha vez extinguido o lume, os bombeiros localizaron un proxectil da Guerra Civil que estaba sen detonar. Levaba 20 anos na casa como un obxecto de decoración. 120 milímetros de calibre, 671 de longo e dentro case 4 kilos de TNT, dinamita. Un proxectil de morteiro da Guerra Civil con gran poder destructivo que apareceu cando os bombeiros baleiraban a vivenda despois de extinguir o lume. Volveron nacer. Se é un artefacto explosivo e que ten carga todavía explosiva, o risco é elevado, non? O seguinte, porque nós, se temos constancia de que vamos a actuar ante elementos explosivos, se fai unhas medidas de distancia, de seguridade, e se actúa xa de forma diferente. Eso foi algo que se topou a posteriori. A familia, unha muller con dúas fillas maiores de idade, si sabía del. Tíñano como xeito decorativo, quizáis sen seren conscientes do perigo destes artefactos. Só con tocalo puidera estourar. Cada ano aparecen máis dun en desváns, xardíns ou parques, co risco que supón. E se alguén ten algún elemento que non sabe se está inertizado ou se está inutilizado, tense que poñer en contacto co destacamento da Garda Civil, en último caso entregalo, non telo nas viviendas. Porque hai accidentes, como neste caso en que o proxectil estaba precisamente no cuarto onde comezaron as lapas, exposto a unha temperatura moi alta pola cantidade de roupa e de outros materiais que había acumulados na vivenda. Foi nunha das habitacións, afectou a parte traseira da casa, que eran dúas habitacións e un baño. Unha propagación elevada que xa salía das habitacións e iba polo medio dos pasillos, como a consecuencia da carga térmica que tiñan, tuveron algunha dificultad no avance da extinción. 3 días despois do incendio, no exterior aínda hai un forte cheiro a queimado, dentro é peor, e aos danos súmase outra perda. Tiñan 4 ou 5 gatiños dentro que morreron polo fume, intoxicados. Os CEDAS da Garda Civil que xa explosionaron o proxectil nun lugar seguro advirten do risco de gardar e manipular estas armas.